momento de festa, pusimos a continuar con música. Hai uns días decía un dos nosos seguintes convidados que este festival, este acto podría ser memorable, así que só quedaba agardar que acompañase o tempo, creo que acompaña incluso demasiado, pero aquí está con nos este tempo. Estou a falar de Bieito Romero. Van a intervir a continuación varios dos integrantes de Luar na Lubre, unha banda que esta noite estará acompañada no escenario por Ismael Serrano, Víctor Manuel, Carlos Doni, os gaiteiros debuxantes, Alexandra Suárez, unha banda de case 4 decenios de música, música do noso país, música ligada ao camiño tamén. Con eles pois imos a disfrutar de dúas pezas, Wagner, como non, e Fisterra. Para nós é un día particularmente especial porque nos sentimos implicados neste evento desde o primeiro momento, gracias a Xosé Manuel Pequeño e a xente que estuveramos metidos nel. Fixemos a música do primeiro videoclip sobre o Wagner. Esa música incluímola no noso traballo discográfico Viegas e Viegas, Historias de Peregrinos, o noso último disco, o noveno, e fixemos incluímola na parte instrumental, e fixemos tamén unha versión cantada onde contamos a historia do encontro do peregrino armenio Mártiros por esta página, que finalmente nos determinouse que era un lobisome. Entón, o que imos facer agora en acústico, o Luar na Lubre somos 8 persoas, neste caso 3, imos facer o acústico do que é a canción Wagner cantada e o encontro deste peregrino armenio Mártir, o seu mártir, por esta banda. Moitísimas grazas, hoxe a partir das 9:30 hai un gran evento no campo de fútbol do Conco e aí estaremos, pues, como decían antes, con unha serie de convidados de luxo. De novo, pois, grazas ao Concello e a quen fixo posible que un acto deste tipo se levar a cabo. Moitísimas grazas e moi bonito.
Como Marco do Couto, en un lugar tan, tan emblemático, tan especial, el cruce de caminos, el camino continúa de la Vizterra, continúa de la Moxía, son fines de la Terra, en este caso vamos a hacer un tema que está relacionado con esto, un tema que se llama Vizterra, que probablemente todas y todos conocéis, así que os pedimos que como mínimo lo reproduzco o canteres con Vizterra. Está ali
Entón, imos trasladarnos a continuación a Talí, onde van a ofrecer dúas pequeniñas intervencións Antón Castro, especialista en arte contemporánea, e Antón Pombo, o alma mater do que falaba antes José Manuel Pequeño, investigador deste fenómeno do Wagner. Imos a escoitar a Antón Pombo, investigador deste fenómeno do Wagner, alma mater deste fenómeno que temos hoxe aquí. Así que nada, só escoitade as súas palabras. Antón Pombo. Bueno, bo día a todos. Moitas grazas, por suposto, Concello de Dumbría, por ter feito este soño, este proxecto realidade, e a José Manuel polas túas cariñosas palabras antes, non? E xa que vai de historias de terror, pois vou vos contar un par delas. Máis que as historias completas, porque senón non remataríamos nunca. Simplemente o marco destas historias para que tamén vos sirva de inspiración para os vindeiros relatos. A primeira acontece en 1816, é moi coñecida no mundo literario. Vila Diodati, unha vila á beira do lago Alemán, en Suiza, e aló xuntáronse catro grandes representantes do romanticismo, da escritura da época. Lord Byron, Shelley, Percy Shelley, Mary Shelley, e John Polidori, o médico de Lord Byron, con outros amigos. Non era un día como hoxe de sol, era un día de tebras, dun inverno terrorífico, porque aquel ano estou para o volcán no Pacífico, Andorra, e provocara un ano enteiro de inverno. Aproveitando aquel momento, decidiron escribir aqueles días que estaban na vila historias de terror. E algunhas delas chegaron a ser referentes icónicos da literatura dos nosos días, non? Por exemplo, O Vampiro, que logo Bram Stoker convertería no relato de Drácula, e tamén Frankenstein, de Mary Shelley. Falo destes monstros para que vexades como da literatura, da creación, tamén poden surgir figuras que teñen longa trayectoria no tempo. Por eso hai que seguir escribindo, imaginando, dándolle voltas ao machín. Frankenstein ten unha escultura moi visitada en Xenebra, en Suiza, que penso que en pouco tempo acabará irmanada tamén con esa escultura do Wagner. E en breve estou seguro de que a escultura do Wagner, o monumento do Wagner, vai ser o máis fotografiado de todo o Camiño de Santiago, máis representado nas redes sociais, e gañará a partida o que ata agora ten ese galardón, que a caravana de peregrinos do Alto do Perdón en Navarra. Así que, como dicíamos antes, longa vida ao Wagner, e agardemos que ninguén morra de medo un día de neboa se pasa por aquí e se atopa con el sen ter información do que hai por aquí montado. Moitas grazas.